Os microcortes hai que vivilos, hai que sufrilos para entender ben canto poden chegar a molar non só nas casas, tamén nos negocios. Escoitade o que nos contan para entender os rabiados que están. Moi boas, somos os veciños de Vilatuixi e queremos que veña a tele. Para que? Pois para denunciar os microcortes que temos de electricidade na nosa zona, que nos fan a vida diaria imposible. Gracias. Pois a petición dos veciños de Vilatuxe concedida, a tele foi para ali, concretamente a Hora Galega, por suposto, como sempre. E que imaginade, esta semana levan tendo cortes, esos microcortes, cada 2 minutos. Que significa iso? Pois ordenadores tolos, significa que os electrodomésticos pódense estragar e tamén que directamente non poden traballar. Por exemplo, Moisés ten un restaurante e el directamente xa mercou un xenerador, porque dixo, se non é así, é que acabo arruinado, non podo nin cobrar aos clientes e por riba con todo estragado. Moisés, Rubén, estamos de novo aquí en Vilatuxe porque seguides co mesmo problema de sempre. Seguides cos microcortes de enerxía, non? Efectivamente, cada vez son máis frecuentes. De cantos microcortes estamos a falar? Creo que no martes se registraron máis de 25 microcortes en toda a tarde. Era un ir e venir continuo. Que se xa nas vosas casas, nos vosos fogares, afecta-vos estes microcortes, nunha empresa ten que ser algo terrible. É máis ben desesperante, porque retrasa todo, son horas que se perden. Non estamos pedindo nada fora do común, simplemente eso, ter unha constancia na electricidade e poder desenrolar a nosa actividade con normalidade, sin máis. Toño, uns dos grandes afectados por estes microcortes de enerxía sodes vós, os hostaleiros, non? Sí, efectivamente, porque este é un tema que isto ven de vello, levamos anos e anos e anos con estes problemas. Pois ao final tivemos que optar por coller un generador. Sí, porque estamos cansados dos microcortes. O martes mesmo tuvemos uns 20 e pico, casi uns 30. Pero non é solo, é continuo. Cada mes ou cada 2 meses sempre hai un tema de fallo de corriente, non sei onde ven. Os microcortes que estamos tendo é que casi todos son a mediodía. O sea que a nós afectanos directísimamente. Esta é unha inversión grande. Canto pode custar un xerador como este? Pois mira, un xerador destes, novo tal e como foi este, pois anda entre 8 e 12.000 euros. Os custos son elevados e por encima eu recordo levo casi desde que abrín, casi 22 anos que abrín aquí, e veremos que estes cortes son uns 17 ou 18 anos con este problema. A estas alturas que estamos no 2026 que teñamos que meternos a un generador sí ou sí, é que é penoso, é lamentable. Non sei se sabedes de onde ven o problema, se alguén vos dixo onde está a orixe de tanto microcorte. Pois esa é outra cousa que non sabemos realmente. Todos nos dan un pouco de largas, seguimos sin saber que pasa, solo sabemos que seguimos sufrindo as consecuencias. Nos o que pedimos é eso, que polo menos que arranxen isto dunha vez e que basta xa que estamos no ano 2026 isto non parece que estiveramos vivindo no ano 80 ou 70.